Lóxicamente, a Academia é unha institución de dereito público que se constitui ao amparo da legislación que regula pois, todas as academias, por lo tanto, unha institución científica e o seu obxectivo é pois, o estudio do fenómeno xacobeo en todas as súas vertentes, na vertente de arte, na vertente máis ampla da cultura, en todos os aspectos, digamos, que están aí arredor do fenómeno xacobeo e do Camiño de Santiago. Ese é o noso obxectivo. Entón, estudialo, difundilo, promovelo, pero ademais do estudio e difusión do fenómeno en sí, da arte, da cultura, etc., queremos tamén que a ciudadanía coñeza os principios, os valores que naceron ao redor do Camiño de Santiago, valores que están presentes na civilización actual, na sociedade actual, que están presentes na construción europea. E queremos que se valoren, que os se coñezan, por suposto, que se difundan e, sobre todo, que a sociedade asuma esos valores como a solidaridade, a fraternidade e todo iso que está tan presente no Camiño de Santiago. Xa viñamos traballando, por suposto, durante os 2 anos anteriores, pois habíamos pronunciado conferencias en Estados Unidos, en España, pois en Barcelona, en Madrid, en Asturias, aquí en Santiago, etc. É dicir, que xa viñamos traballando, incluso habíamos feito publicacións en unha revista de Meliá, do Hotel Meliá Castilla, onde fixamos un traballo sobre o Camiño de Santiago, un traballo moi amplio. O balance é positivo, no senso de que tuvo unha magnífica acollida por parte da sociedade que nos coñece e por parte dunha serie de institucións que nos reclamaron pois para ir dar conferencias, para escribir artigos, etc. Entonces, nos estamos realmente moi satisfeitos ao ver a magnífica acollida que está tendo e hoxe mesmo, pois en este acto, pois probablemente vai haber cerca de 200 persoas, representación das institucións, etc. Fundamentalmente, como a mesma palabra di, actividades académicas, pero tamén de promoción do Camiño de Santiago. Ademais de actividades como a sesión solemne de apertura de curso que acabamos de celebrar, pois os concursos literarios e o concurso de ensaio que está previsto, así como o concurso de poesía, 3 xéneros para intentar abranguer todo o que ten que ver coa promoción do Camiño de Santiago, animar a literatos e ensaístas que contribuyan a esta acción, porque é un traballo colectivo na que todas as institucións, academias, asociacións teñen un traballo por facer, e neste sentido os nosos congresos, as nosas sesións académicas, as nosas actividades promocionais e premios queren contribuir a sumar un gran area máis a un traballo xa iniciado institucionalmente pola Xunta de Galicia, desde o punto de vista relixioso polo Arcebispado e a Catedral de Santiago. Destacaría que son persoas moi cualificadas e que pertencen a áreas de coñecemento moi distintas. Eu son filósofo, hai historiadores da arte, do mundo do dereito, do xornalismo, da psicoloxía, das ciencias da educación, en fin, creo que unha academia, unha institución académica como a nosa gaña por esta interdisciplinariedade, porque desta maneira podemos abordar o fenómeno xacobeo, o Camiño de Santiago, desde distintos puntos de vista.